Ola, chamo me Diego e hoxe veño vos falar dun libro chamado Reo, escrito por Xesús Fraga. Reo é un rapaz, o cal ten 17 anos. Ele é un grafiteiro o cal vai polas rúas pintando e deixando a súa asinatura. Un día comezou a deixar as súas asinaturas ao lado das de virus, o cal era o rei dos grafiteiros da cidade. Reo gañáralle despois de que pillaran a virus os policías mentras pintaba un día. Pero que así, a Reo como a novo rei da cidade. Pouco despois, comezou a sair competencia. A cal era un anónimo, que asinaba o seu nome como a Oni. O cal representase no folclore xaponés como a unha criatura asemillante a un demo. Estas criaturas soen castigar e atormentar a xente inxusta e malvada. A parte do inconveniente do Oni, Reo coñecerá a Cora, unha rapaza brasileira a cal incorporarase e facía pouco no instituto e no país. Se queredes saber que ocorre con Oni e a nova amiga de Reo, teredes que ler o libro. A min gustou moito o libro porque o tema dos grafitis é moi interesante e porque, aparte diso, A historia enganchoume dende o comezo. O meu personaxe favorito é Reo, porque sempre cumpre o que se plantea e fai moitas boas accións. Xesús Fraga nada en Londres, o 28 de febreiro do ano 1971 é un escritor galego. Trasladouse coa súa familia a Coruña e posteriormente a Betanzos. Licenciouse en xornalismo pola Universidade de Salamanca. Escribiu libros como O Elefante Branco ou Tute para Catro, entre outros. Tamén gañou premios como Premio Blanco Amor de Novela ou o premio nacional de narrativa entre outros adeus